A comunidade educativa do Colexio Brea Segade de Taragoña en Rianxo saiu á rúa para protestar polo deficiente estado das instalacións e a falla de profesorado. Máis dun 100 de persoas atenderon a convocatoria. Que tal? Moi boa noite. Parece que parte das súas queixas foron escoitadas. Hoxe unha delegación técnica da Consellería de Educación visitou o centro. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. A Xunta de Galicia somete a información pública o anteproxecto de concesión do aparcadoiro do Hospital Novo Montecelo. O equipamento creará preto de 900 prazas. 400 establecementos pontevedreses súmanse á campaña Non camiña soa. A iniciativa busca atender as mulleres peregrinas ao longo das rutas xacobeas. O Concello de Pontevedra une forzas coa Fundación Manuel Moldes para dar a coñecer a obra do artista pontevedrés. Esta mañá asinaron un protocolo de colaboración con este obxectivo. Ribeira acollerá a fin de semana do 23 ao 25 de agosto a terceira edición da Feira Gastromar. Na cita organizada pola patronal local poñeranse en valor o peixe e o marisco local. O campo de fútbol da Senra de Ribadumia acollerá o tradicional torneo triangular Concello de Ribadumia. Xuventude Sisán, Umia Club de Fútbol e Club Deportivo Ribadumia veránse as caras nesta 32ª edición. Estamos nas novas do día, comezamos. Máis dun 100 de persoas participou a última hora da tarde de onte na concentración convocada pola AMPA do Colexio Brea Segade de Taragoña en Rianxo. A protesta tiña como principal finalidade denunciar o deficiente estado das instalacións e a falla de profesorado. E parece que parte das súas queixas foron escoitadas, porque unha delegación técnica de educación visitou esta mañá o centro educativo para analizar máis en profundidade as obras a acometer. Tal e como anunciaran no seu día a Asociación de Nais e Pais de Alumnos do Colexio Brea Segade de Taragoña, realizou ás portas do centro educativo unha concentración na que participaron máis dun 100 de persoas, entre pais, profesores e os propios alumnos, e a que tamén se sumaron representantes dos distintos grupos na corporación municipal, entre os que se atopaba tamén o alcalde, Julián Bustelo. Con berros e pancartas nas que podían lerse lemas como non á masificación das aulas ou por unha educación digna, quixeron denunciar a pasividade da Consellería de Educación, que non atende ás súas solicitudes. A primeira delas polo deficiente estado das instalacións educativas, polo que reclaman unha reforma integral do colexio. Sabedes que o que nos pedimos, solicitamos tanto a AMPA como desde a dirección do colexio é unha reforma integral desta escola, porque a vista está que temos personal suficiente como para que esta escola sexa unha escola viva e unha escola con unha reforma necesaria para que tanto os traballadores que traballamos e traballadoras que traballamos aquí como os nenos e nenas que estudian aquí podamos facelo con unha mínima dignidade, non? Outra das súas queixas garda relación coa falla de profesorado. Solicitan unha mestra de audición e linguaxe a tempo completo no centro para unha adecuada atención do alumnado con necesidades especiais e tamén o desdobre da aula de terceiro de primaria. O do desdobre, como sabedes, en estes momentos temos 26 alumnos ponderados, é dizer, temos 25 máis unha matrícula que conta dobre. En estes momentos nos corresponde por lei ter un desdobre no noso centro polas necesidades da propia aula, é algo que non queremos renunciar. Pedimos ao Consello que nos pintara a aula onde queremos facer o desdobre, xa está pintada, está preparada, só temos que meter as mesas e meter os nenos ali e facer o desdobre. Para iso necesitamos que nos envíen un mestre máis. E estamos en ese traballo e esperamos que para setembro podamos ter ese desdobre. Desde logo, é unha reivindicación que non podemos deixar de lado. É dicir, para min é do máis importante antes de comezar o curso. Pero a de onte non será a última protesta. Este vindeiro xoves está convocada unha nova movilización en Rianxo.
Será ás 12 da mañá dende a rotonda do Recheo. Nela tomarán parte de xeito conxunto as 3 comunidades educativas do municipio. Ademais da do Colexio Brea Segade de Taragoña, participarán tamén a do Castelao e a do Ana María Dieguez de Asados. A Xunta de Galicia somete a información pública o anteproxecto de concesión do aparcadoiro do Hospital Novo Montecelo, un equipamento que creará preto de 900 prazas. Hoxe saiu publicado o anuncio no Diario Oficial de Galicia. O aparcadoiro desenvolverase no solar da beirarrúa contraria da Avenida Montecelo, na vertente cara á ría de Pontevedra. O anteproxecto propón a creación de 4 plataformas agrupadas de 2 en 2, abertas e comunicadas entre sí, originando unha circulación en anel. Debido á lonxitude do novo hospital, explican, realizaránse 5 núcleos de acceso peonil ás plantas do aparcadoiro dende o exterior. Segundo aseguran, dende a Xunta, o equipamento terá tarifas similares ás do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, coa primeira media hora gratuita. O prazo para presentar a alegación será dun mes a partires de mañá. O Executivo boirense está a realizar diversas actuacións de mellora na contorna e nos accesos da capela de San Ramón de Bealo, co fin de que estean nas mellores condicións de cara á xornada festiva, prevista para o vindeiro 31 deste mes de agosto. As actuacións consisten na mellora das estradas que bordean o santuario. Así, procedeuse o arranxo das pistas de terra que bordean o santuario e que, debido ás fortes chuvias do inverno, estaban deterioradas e con covas. Ademais, actuouse nos camiños de acceso á capela e estánse a levar a cabo tamén outras tarefas de mantemento do espazo, co axeitamento do mobiliario público. Estes traballos forman parte do plan de actuacións e mantemento que o Concello, a través da Concellería de Medio Rural, realiza nas parroquias para a mellora de accesos e espazos públicos. 400 establecementos pontevedreses súmanse á campaña Non Camiña Soa, unha iniciativa que busca atender as mulleres peregrinas ao longo das rutas xacobeas. No seu marco, os locais dispoñen de cartéis e tarxetas informativas con todos os recursos dispoñibles na loita contra a violencia machista. Os datos do último ano sinalan que o 53% das persoas que realizan o Camiño de Santiago son mulleres. Conseguir un camiño de Santiago libre de violencias machistas é o obxectivo da campaña posta en marcha dende o Goberno do Estado. Chámase Non Camiña Soa e busca atender as mulleres peregrinas ao longo das rutas xacobeas. Neste momento, un 53% dos peregrinos son mulleres, moitas delas, ademais, que fan o viaxe solas, en compañía, e, polo tanto, o tema da seguridade é, nestos casos, especialmente relevante. Actualmente son case 400 os establecementos da provincia de Pontevedra que forman parte desta campaña. A subdelegación repartiu máis de 400 cartéis e 8.300 tarxetas informativas entre estes locais polos que pasan as rutas xacobeas que percorren a provincia. Agradecer tamén especialmente os establecementos comerciales que se teñen adherido a este programa, que permiten achegar a información ás peregrinas. Son aproximadamente 400 comercios, 400 puntos de información, e quero facer un chamamento tamén para que o resto do tecido comercial e do tecido hosteleiro e de servicios por donde pasa o camiño participe neste programa. O material informativo está impreso en español, inglés e galego e incorpora un código QR que dá acceso aos recursos dispoñibles para loitar contra a violencia machista. Ademais, Losada recordou que está operativa a aplicación Alercops, que permite comunicar alertas en tempo real e enviar xeolocalizacións. Para o tecido económico do país, ofrecer un camiño seguro e, ademais da propia imaxe do camiño, dos concellos polos que pasa, da comunidade autónoma e de España, unha imaxe positiva, é tamén un factor económico importante. Eu creo que a xente se sinta segura e sinta que pode facer turismo, neste caso turismo de peregrinación, un nivel alto de seguridade, favorece a interacción sin ninguna dúbida e, polo tanto, a actividade económica. Albergues, oficinas de turismo, oficinas de Policía Nacional, Garda Civil e Policía Local, centros de saúde, hospitais e farmacias son algúns dos puntos que forman parte desta campaña.
O Concello de Muros vén de anunciar a posta en marcha do Servizo Municipal de Madrugadores para o vindeiro curso escolar. Realizarase nos colexios de Louro, Ramón de Artaza e no Ricardo Tobío. O servizo será gratuito e xestionado polo Concello cun mínimo de 5 alumnos por centro educativo e un máximo de 30. O prazo de solicitude xa está aberto e aquelas familias interesadas xa poden realizar a correspondente inscrición. A data límite será o 30 deste mes de agosto. Coa posta en marcha deste servizo, o Concello pretende dar resposta a unha importante demanda das AMPAs e dos centros educativos de cara a favorecer a conciliación da vida laboral e familiar das familias que o precisen antes do inicio do horario lectivo. O Concello de Pontevedra une forzas coa Fundación Manuel Moldes para dar a coñecer a obra do artista pontevedrés. Esta mañá as dúas partes asinaron un protocolo de colaboración con este obxectivo, centrándose con especial atención no público máis novo. Nós temos a fortuna de que naceu, viveu e traballou en Pontevedra Moldes, un pintor universal, que desgraciadamente nos deixou e que ten unha obra importante que creemos que é a nosa obriga, igual que a da Fundación Moldes, poñela en valor e dala a conocer a todos os veciños. Este convenio danos a oportunidade de facer actividades para que sería complicado facer sin esa axuda, que contempla distintas facetas, como desde a faceta como docente traballada como que tiña na Facultade de Belas Artes traballada desde a Fundación, e darlle a conocer tamén outras obras, outros traballos que estamos facendo. O protocolo de colaboración non está limitado só ao curso que comeza a fines de setembro, senón que dura até o ano 2027, podendo ser prorrogado un ano máis se as dúas partes o deciden. Ademais, non fixa unha cantidade económica concreta, senón que establece de xeito oficial a intención de traballar conxuntamente para organizar as diversas actividades que xa se están preparando e que se irán realizando no futuro. Entre elas figuran visitas guiadas e teatralizadas á Fundación, traballos co mural da UNED realizado polo artista ou a celebración dun taller de introdución á arte dende a arquitectura utilizando a figura de Manuel Moldes. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Ribeira acollerá a fin de semana do 23 ao 25 de agosto a terceira edición da Feira Gastromar. A cita está organizada pola patronal local en colaboración co Concello, as confrarías locais, as cooperativas de armadores e varios locais hostaleiros. Nela tratará de poñerse en valor o peixe e o marisco local. Esta mañá presentábase na sede da patronal ribeirense a terceira edición da Feira Gastromar, que terá lugar a fin de semana do 23 ao 25 de agosto. Na cita gastronómica que se celebrará na Praza de España exaltaranse os produtos do mar, con especial atención a aqueles peixes e mariscos que se descargan na lonxa da localidade, como é o caso do lirio e a xarda, pero na que non faltarán tamén outros produtos, como son o polvo, a navalla ou a ameixa, entre outros. Para nós foi un compromiso que asumimos en seguir traballando en este camiño para que Ribeira tuvera, digamos, pois un evento super importante en tema de degustación de produtos tanto de lirio, tanto de sarda, de pulpo, de todo o que se pesca aquí en Ribeira, tanto polas lonjas de Aguiño, de Ribeira. Entón, pois tamén intentar que con isto dinamicemos o que é o tema dos centros de Ribeira, non? Que nos den esta oportunidade a todos de promocionar o noso produto nun pueblo como o de Ribeira, non solamente de Ribeira, senón de todas as partes, non? Estamos falando da lonja máis importante de Europa, e de verdad que estou moi agradecido ao sector extractivo, agradecemos a todas as sectores cofradías e o sector pesquero, pois, que nos dades esta oportunidade de seguir representando o noso peixe, do melloriño que hai. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita gastronómica, que servirá de promoción turística do municipio, aproveitando tamén o tirón do verán. Sabemos que son datas nas que a cidade de Ribeira está completamente ateigada de xente, dende a Asociación de Empresarios e tamén coa colaboración das confrarías, pois estiveron facendo un bo traballo ao longo destes últimos anos para posicionar a Ribeira nese mapa de eventos gastronómicos
de primeiro nivel que temos no noso país e, por tanto, tamén Ribeira merece e necesita unha feira gastronómica que poña en valor os seus produtos pesqueiros e os seus produtos marisqueiros. Ademais do Concello e as confrarías locais, as cooperativas de armadores e varios locais hostaleiros, na iniciativa colaboran tamén a Xunta de Galicia a través da Consellería do Mar e a Deputación da Coruña. Esta mañá presentábase en Boiro a primeira edición do Boviño Fest. A actividade conxugará a tradición vitivinícola da zona con catas, música en directo e degustacións gastronómicas. Terá lugar este xoves e o venres, o primeiro día no Pazo de Goiáns. O Pazo de Goiáns será escenario da primeira das xornadas do Boviño Fest, un festival que nace coa idea de continuidade e que pretende poñer en valor os adegueiros da zona que traballaron arreo para conseguir a indicación xeográfica protexida. Pero non só iso, xa que no festival conxugaránse tamén gastronomía e música. E tamén poñemos en valor todo o traballo que fixeron os bodegueros da zona, porque sí existen aquí bodegueros, e sí fan viño, e o viño é cultura, como explicaron antes, e vámoslo fusionar ca gastronomía, que tamén a temos. Entonces aproveitamos para darle tamén un pulo a exaltación do mexillón que recuperaron e unimos, sabes, para que as cousas vayan da man. Traballamos un pouco nese senso. Esta primeira edición do Boviño Fest servirá tamén para homenaxear a Antonio Saborido, un dos principais adegueiros da zona, xa falecido. Activista en todos os sentidos, nas AMPAs, en asociacións e como non ca súa bodega Xirpín. Creo que é un homenaxe moi merecido a unha persoa que fixo e colaborou tanto con o noso Concello e con todas as actividades culturais, turísticas e de promoción. Estaremos aquí, como non pode ser de outra maneira, brindando por Antonio Saborido. Non faltarán as catas de viños da IXP Barbanza e Iria, degustacións gastronómicas e acompañamento musical, ou tamén o túnel do viño. Vai ser un día moi especial, con túnel do viño, con catas, con paseos guiados polo Pazo, con actuacións musicales, con DJs, o acceso totalmente gratuito, e despois todas as accións que se poden facer aquí, espero que a xente as disfrute, porque estamos poñendo moito empeño nesta primeira edición, que será a primeira de moitas. A segunda das xornadas terá lugar na Pousada da Galiza Imaxinaria, con máis catas, degustación de mexillón e o concerto de Desar Swing Quintet. A Festa da Auga de Vilagarcía volverá a ter os seus propios vasos reutilizables. Concello e Zona Aberta colaboran para levar adiante esta iniciativa, pola cal os locais de hostalería repartirán 20.000 destes vasos entre os seus clientes. Unha medida coa que se pretenden reducir os residuos que se xeran nesta festa multitudinaria. Estos vasos reutilizables pois fan que, se estamos falando de uns 20.000 vasos, estamos quitando da rúa máis de 100.000 vasos de plástico de un só uso, ou todo con toda a basura que eso xeraba, e ademais do cristal. Non é menos importante que nos axude a amosar de xeito transversal a sociedade vilagarciana que somos unha sociedade sostible, non só se trata de empregar vasos de un só uso, senón de intentar non xerar residuos. O vaso está aberto para que o colla calquer hosteleiro de Vilagarcía, e a mostra se nota cando acaba a festa, ves que a calle queda moitísimo máis limpia. Eu creo que no noso cálculo en Méndez Núñez falamos de ao mellor unha quinta parte menos de residuo na rúa. Antes te largabas, estaba a calle chunga, agora o vaso se reutiliza, a xente moi solidaria, é un bonito incluso recordo da Festa da Auga, porque o deseño está chulo, verdad? O funcionamento é sinxelo. Os clientes terán que pagar €1 polo vaso a modo de fianza. Cando queiran marchar, poderán recuperar esta contía sempre e cando devolvan o vaso. A medida implantouse no ano 2019 como colaboración entre a extinta Itubi, a Asociación de Hostaleiros de Vilagarcía e o Concello. Agora, coa hostalería integrada en Zona Aberta, o colectivo mantén o seu compromiso por facer da Festa da Auga unha cita máis sustentable.
Ribeira acollera este xoves 15 de agosto unha nova edición da travesía nado Praia de Coroso. A proba arrancará ás 11 da mañá coa saída da categoría absoluta. Estará aberta a todas as categorías e agardarse unha participación próxima aos 200 nadadores. Organizada polo Club Natación Ribeira en colaboración coa Federación Galega de Natación e o propio Concello, este vindeiro xoves 15 de agosto terá lugar a 29 edición da travesía nado Praia de Coroso. Unha proba veterana e xa consolidada dentro do calendario de augas abertas. É un evento que atrae tanto a nadadores locais como da comarca, de outras rexións ou de outros países, como por exemplo Portugal. A travesía xa se consolidou como unha das probas clásicas do verán, tanto na comarca, sendo tamén un referente dentro das competicións de natación de augas abertas a nivel galego, porque ademais é agora mesmo unha das travesías máis antigas que temos aquí no país. A proba na que se agarda unha participación próximos 200 nadadores incluirá distintas categorías e distancias en función das idades. Este año estamos moi contentos porque el año pasado tuvimos 103 inscritos y este año, a día de hoy, que ya se acabaron las inscripciones, hay 173, pero bien es cierto que hay mucha gente que está contactando con el club porque se les pasó el plazo y quieren venir y anotarse. Vamos a intentar a ver si podemos facilitarles la participación, porque para nosotros es un orgullo que sea una travesía donde hay tanta gente inscrita. Hay desde benjamines, pasamos a levines, infantiles, junior, absoluta, máster 1, máster 2 y máster 4. La travesía consta de 4 pruebas, de una de 2.500, de 1.250, de 400 y después una a modo popular, sin ser competitiva, de 150 metros. Dende a organización quixeron tamén agradecer o apoio do Concello e tamén ás distintas empresas e casas comerciais que colaboran coa proba, xa que sen o seu apoio non poderían levala a cabo. Este domingo 18 de agosto, o campo de fútbol da Senra de Ribadumia acollerá o tradicional torneo triangular Concello de Ribadumia. Xuventude Sisán, Umia Club de Fútbol e Club Deportivo Ribadumia veránse as caras nunha cita que xa cumpre a súa 32ª edición. Xuventude Sisán, Umia Club de Fútbol e Club Deportivo Ribadumia veránse as caras este domingo no campo de fútbol da Senra. As instalacións acollen unha nova edición do torneo Concello de Ribadumia. Vimos anos traballando porque creemos que o deporte é algo fundamental para os nosos nenos e nenas e para as persoas do Concello de Ribadumia, porque de alguma maneira sirve para unir, non? E sirve para fomentar os valores da sociedade, tamén de poñer cada un dos equipos que estamos en pretemporada, de poñerlos a punto para que cando comiencen os seus campeonatos que poidan, como dicía, estar a punto para conseguir esos obxectivos finales que se marca cada unha das entidades, non? Será o domingo a partir das 8 da tarde. Por primeira vez a organización recae no Xuventude de Sisán, que xa ten todo preparado para que a cita sexa un éxito. Tócanos organizalo a nós por primeira vez, vai ser un formato prácticamente idéntico ao ano pasado, que vai ser formato triangular, 3 partidos de 45 minutos, donde nos enfrontaremos todos contra todos. Poremos unha entrada simbólica de 2 euros para o evento, que irá acompañada dunhas rifas para celebrar un sorteo. Dende o Umia Club de Fútbol e o Club Deportivo Ribadumia agardan este torneo con ganas. Unha cita que xa está consolidada no calendario deportivo municipal e que ningún deles quere perder. É un placer para nós, desexámoslle moita sorte aos tres clubes e moitas gracias por a invitación. Estamos contentos de que se hagan estos triangulares porque así los 3 grandes equipos de Ribadumia pueden convivir y socializar entre ellos, hacerse más piña. O ano pasado o Umia Club de Fútbol alzouse coa vitoria. Cos deportes despedimos esta edición das Novas do Día. A actualidade volve mañá, Canal Rías Baixas, a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.